Tivemos a fortuna de compartir os períodos coa profesora Carmen Cadalso, catedrática de Medicina da USC. Preguntámoslle que a levou a estudar matemáticas e se tivo algún referente feminino que influir na súa decisión. Contómonos que chegou a este mundo un pouco por casualidade. Non estaba inicialmente nos seus planos porque o que máis lle gustaba era a filosofía, a música e mesmo a veterinaria. Unha vez que tomou a decisión de estudar matemáticas, contoulle a súa nai, que sempre foi un gran apoio para ela, e que tamén, neste caso, aprobou a súa elección. Tamén nos dixo que rematara traballando na Facultade de Medicina, porque comezou a facer prácticas cos animais e iso impulsou na iniciación na bioestadística. Abordamos tamén con ela a cuestión de xénero nestas carreiras. Comentounos que entre alumnado a proporción era parella, pero que no desenvolvemento da carreira profesional as diferenzas eran máis notables en medicina que en matemáticas, xa que na primeira ningún cargo estaba desempeñado por mujeres.